José Gil foi o pai do cinema galego. Era un visionario, un pioneiro, un home que tiña un soño e sempre traballou por él. O acento vai a topar en 30 concellos da provincia de Pontevedra. Voltaremos a traelo a vida, pois recordando todo aquilo que nos legou, todo aquilo que forma parte do que nos somos, do que é o noso cinema. O cinema cambiou tanto o mundo que formas de comportamento e culturas propias, singulares e colectivas se reflexan do que vemos nas pantallas. É a primeira vez que se lle fai un recoñecemento así, tan agarimoso, tan potente como que vamos a facer durante o longo deste ano, non? É desas veces que a memoria lle gana a batalla ao esquecemento. Creo moito na memoria, creo que un país, unha cidade, unha provincia, unha sociedade é digna se, entre outras cousas, tamén recoñece o valor das persoas que nos precederon e que fixeron algo grande. A provincia de Pontevedra é un plato de cine, a Diputación sabe. Temos un José Gil que nos une a orixen do cinema.